A parroquia de Santa Mariña repite este ano o seu evento solidario de Nadal. A igrexa da vila será escenario dunha actividade con diversas actuacións e para a recadación de fondos destinados á Xunica, a ONG que traballa en Nicaragua. Será o 22 de decembro ás 8 da tarde na igrexa de Chantada. Vamos a ter enfocalo desde un Nadal solidario, desde a solidariedade de Deus, que nos manda ao seu fillo, ao neno Xesús, para acompañarnos, para darnos o sentido da nosa vida. Entón, desde esa solidaridade, nos queremos tamén ser solidarios con aqueles que menos teñen. Entón, xa o ano pasado fixemos un concerto solidario, colaboramos con un orfanato da India, dun neno que estaba ali, perdón, de Filipinas, e este ano vamos a colaborar con a Xunica, que axuda a Nicaragua. Entón, vamos a facer un concerto solidario o 22, en el poñeremos unhas caixas envoltas en papel de agasallo e ali cada un botará a súa esmola para colaborar con este proxecto. E que cousiñas vai haber alrededor deste evento? Pois alrededor deste evento vamos a ter unha das colaboradoras da Xunica que vai estar aquí entre nós, vai estar tamén Manolo Regal, que é un colaborador do Facebook da parroquia, e tamén aquí de Chantada, aí de Pesqueiras, entón vai estar entre nós tamén para ter así como un pequeno pregón, unhas pequenas pinceladas do Nadal, e logo teremos actuación de O Carballo Vello aquí de Chantada. Ademais da rondalla tamén actuarán Ana Rúa Souto e as nenas e nenos da catequese con un par de panxoliñas. Hai moitos nenos na catequese? Pois a verdade é que estamos sobre os 70 neste momento. Temos sobre unhas 50 para a primeira comunión e unhas 25, 26, o pasa que andan oscilando aí os números arriba e abaixo un pouquiño, pero eso sobre 70, máis ou menos, sí. A data solidaria o 22, ás 8 da tarde, aquí na igrexa. E, ademais, despois do concerto solidario, tendremos pinchada solidaria. Quer dicir que cada un de nós trairemos algo para compartir, un pequeno ágape, e logo, faremos un brindis aí tamén pola solidaridade entre todos nós. Nestas semanas terán lugar outras citas tradicionais relacionadas con Nadal e que teñen como centro da actividade o templo, sempre máis vivo nestas datas. Teremos a misa de Noiteboa ás 7 da tarde, non teremos a misa do Galo que sería ás 12, pero terémola así ás 7 da tarde para que logo poidamos tamén ir a cear coas nosas familias. O 25, que é a misa de Navidad, os nenos farán unha pequena representación teatral para felicitarnos un pouco a Navidad, de recordarnos o sentido do Nadal, e o 31 teremos a misa de fin de ano, agradecendo o ano que remata, e logo o día 6 é o día de Reis, o día da Epifanía, os nenos estarán aínda abrindo os agasallos que recibiron dos sabios do Oriente, os Reis Magos, a min gustame máis chamarlle sabios do Oriente, porque son a sabiduría popular que nos traen eses agasallos que é o que máis nos fai falta, e teremos, creo que se non nos falla nada, algunha sorpresa ese día entre nós. Igual recibimos algunha visita especial.